Comezamos Intermusic, a viaxe que 8 mozos emprenden por toda Europa dando un concerto en cada cidade. Primeiro destino, Barcelona. Quedádevos e disfrutade. Iniciamos a nosa andaina por Europa cos instrumentos e mochilas xa metidos no tren. A nosa misión, demostrar que a música clásica é unha potente linguaxe internacional. E chegamos ao primeiro destino, a estación de Barcelona. Non sería a última vez que estaríamos ali, verdade, Millán? A mí me falta a maleta. Esquecín a maleta no tren, si, mamá, xa me esquecín a maleta no tren. Foi o primeiro capítulo de hoxe. Aquí o que lle tocaba falar, pois cos nervios, non sei que foi, que esquecín a maleta no AVE. Espero que veña a hora de volta, porque senón nos toca repetir calzoncillos e algunha que outra roupa, pero todo ben. Moi pretiño. Atopámonos co Parque da Citadela. Ahora mismo estamos, pois eso, intentando ver o centro de Barcelona. Acabamos de pasar polo Arc de Triunf, que é en catalán. E, bueno, seguiremos un poquinho máis hasta que nos dé a noite e non podamos aguantar máis. Este parque garda certa semellanza cos Xardíns de Luxemburgo, en París, cidade na que o coñecido como Mozart español, de Arriaga, foi profesor de conservatorio. Este compositor morreu con tan só 20 anos de idade, podendo ter sido un dos mellores músicos da historia da música clásica española. Sí, de novo estamos na estación de tren de Barcelona. Millán, tiveche sorte, velaí está a túa maleta. A Rambla de Barcelona é un emblemático paseo da cidade. Ao lado, no Museo da Música de Barcelona, atópanse partituras de Enrique Granados, un dos principais compositores e pianistas españois. Destaca a súa obra Goyescas, na que baseou a súa ópera homónima. Moi pretiño, somerxémonos no barrio gótico, onde, sen previo aviso, nos atopamos cun desfile que representa a tradición musical máis antiga de Cataluña. Vemos de escoitar un montón de dulzainas, que, bueno, é un dos instrumentos máis antigos da humanidade. Bastante común nesta zona, tamén no folclore español, e que incluso se toca en Galicia, sobre todo na súa vertente culta, que sería a chirimía, nas misas solemnes da catedral, por exemplo. Seguindo a nosa ruta, atopámonos co fotomosaico do Mundo nace en cada beso, obra do fotógrafo Joan Foncuberta e o ceramista Antoni Cumela. E continuamos deleitándonos coa fachada da Catedral de la Santa Creu e Santa Eulalia, paseando polo barrio gótico. Como podedes ver, estamos no mítico Mercado da Boquería.
vamos a intentar penetrar nel, pero podemos comprobar que é un dos sitios onde máis turistas hai por metro cuadrado nesta cidade de Barcelona. De todas formas, paga a pena entrar e intentar mercar un dos zumos naturais que venden, que ademais salen moi económicos, pero vamos a intentarlo e, sobre todo, cuidando as nosas carteiras para non perderla outra vez. O mercado da Boquería entronca coa tradición mercader máis propia de España. Isto lembranos unha das formas máis recoñecidas da música clásica, a zarzuela, un xénero irmán da ópera típicamente española. Conseguímolo, zumo de mango e kiwi recién salido, vamos a probarlo. Pois É o mercado máis grande, máis variado en oferta alimentaria e máis visitado de toda Cataluña. Nesta tarde toca ensaiar pro concerto de mañá, pero sen esquecérmonos de pasalo ben. Estamos moi contentos de estar todos xuntos por fin e entonces creo que os vamos a deixar hasta mañán tomando unhas últimas cervezas do día. Hasta mañán. Pois sí, parece que estamos na Sagrada Familia. A Sagrada Familia foi deseñada polo arquitecto Antoni Gaudí. Iniciada en 1882, permanece en construción. Na fachada do nacemento vemos como o arquitecto introduciu motivos musicais na súa obra. Mira, incluso en todas las figuras se ven algún músico que otro. Hay ali un violinista, parece que un flautista, un arpista, no sé si os ves. Falta o chelo. E atopámonos co noso primeiro colaborador, Javier Vera Nuño, cidadán de Barcelona, segue sorprendido co rápido avance das obras da catedral. Yo hay días que de repente salgo a la calle y digo, eso es nuevo. Sí. No, ahora le están dando un paso tremendo. Mira, por ejemplo, esas puntas que salen ahí grises, no tendrán ni un año. E achegámonos ao barrio de Gracia, unha cita ineludible nestas datas onde podemos atopar rúas con nomes musicais como o Carrer de Malsa. No barrio de Gracia, polo que pudemos enterarnos por aquí, pois era un pobo independente de Barcelona ata fai 100 anos aproximadamente, e está cheo de vida cultural e de asociacións que ademais se pasan todo o ano traballando nestes feitos que estamos grabando e disfrutando para ver quen é que gaña o concurso bueno, pois dos adornos e dos aderezos máis bonitos do barrio. E ademais contamos coa axuda e a visita de luxo de Irma, que é unha amiga miña das máis importantes e que é violonchelista. Convivimos ademais xuntos en Alemaña, na emigración e, bueno, nada, nos vai a mostrar un pouco como é o barrio e a zona de Barcelona. E voltamos ás creacións de Antoni Gaudí, un grande apaixonado da música sacra. E a mí me acaba de chamar moita atención o tellado, que son como unhas escamas, ¿no? E falando con Irma resulta que ten un sentido. Bueno, representa el dragón de la leyenda de San Jordi, que era un dragón que estaba en un reino donde se comía todo el ganado, y cuando se terminó el ganado pues tuvieron que ofrecerle personas de comer, entonces hicieron un sorteo y salió la hija del rey. Y cuando el dragón estaba a punto de comerse a la princesa, apareció San Jordi encima de su caballo blanco con su lanza
que la lanza viene a ser el pico ese de aquí. De chimenea. Exacto. Y mató al dragón y de la sangre del dragón nacieron rosas. Pau Casals foi un músico, director e violoncherista, quizáis o máis referente que temos probablemente na historia do noso país. O 18 de xullo do 36, Pau Casals tiña a intención de realizar un concerto pola paz nesa época en que precisamente non se respiraba moita paz aquí neste país. E no ensaio xeral da novena de Beethoven, cando estaban a piques de interpretar o himno da alegría, tivo que verse interrumpido o ensaio xeral por unha carta que decía que a guerra era inminente nesta cidade e que se tiña que interromper o concerto. Entre lágrimas, Casals tivo que interrumpirlo todo e, bueno, é un pouco coa imaxe que nos podemos quedar deste edificio e de unha figura como Pau Casals. E toca buscar un pouquiño de fresco nestas datas tan calorosas. Bueno, amigos, despois desta sudada de estar pateando toda a mañá por Barcelona, decidimos achegarnos a esta playa de Barceloneta para intentar refrescarnos un pouquiño, que o sol nos está pegando moi duro. O Parc Güell foi creado por Antoni Gaudí baixo encargo de Eusebi Güell. Pensado como a urbanización, foi inaugurado como parque público en 1926. Pertence á etapa naturalista de Gaudí, inspirado pola natureza e a xeometría. E poñemos rumbo ao lugar do concerto, os búnkers do Carmel. Casualmente, e sen coñecelo, o noso músico polo mundo, Sergi, colleu o mesmo autobús ca a nós. O mirador onde faremos o concerto atópase no cumio do Turó da Rovira, no barrio do Carmel. Aquí atopamos os restos dunha batería antiaérea da Guerra Civil Española, momento escuro pro desenvolvemento da música clásica no país. Bueno, ímonos despedir de Sergi, que tocou con nós, ademais, aí a última hora e super ben, como se sabíamos. Sergi, gracias. Venga, ala. Con violín e viola e violonchelo dirixímonos á estación. O tempo non xoga no noso favor. Estamos en la cola de después de los controles, en la cola para entrar al tren. Hay mucha cola, así que cuando lleguéis, nos buscáis y nos ponemos juntos, si podéis. Mais nunca chegamos. Estes son dos peores momentos da viaxe. Resulta que hoxe nos esperaban unhas 20 horas de tren, pero perdimos o primeiro. Ao final conseguimos coller un voo
de Barcelona a Venecia e chegamos mañá ás 8:30 da mañá ali. E, bueno, pois agora estamos tirados un pouco no aeroporto, tenemos que pasar aquí a noite. E despois, pola banda de Elena Maisana, que sí que colleron os trens, resulta que xusto ese primeiro tren que nos perdemos, houve un accidente, non sabemos exactamente onde, pero cerca de Nimes, que era parada, entón tiveron que parar antes, había un retraso criminal, empezaron a meter a xente por un montón de trens, e claro, todos os enlaces que tiñan, pois quedaron mortos, e agora mismo están en Dijon, están un pouco pendentes de que lles poñan un hotel e a ver a que hora poden chegar mañán e a ver a que hora as encontramos nós en Venecia. Quedan 4 horiñas para collelo bo. Intentaremos descansar o que poidamos. Nos vemos en Venecia. Exacto, vémonos en Venecia. Canais, pizza, pasta, Vivaldi. Xa temos ganas, non si? Arrivederci!